como xa sabedes as persoas que estades pendentes do que se falou na mesa sectorial, pois é do que vos vou falar hoxe. Había moitos temas nesa mesa sectorial, vale? Da lei de educación digital, das licenzas de formación, da reducción do horario lectivo, que entendo que moita xente estades aquí por iso, tamén do calendario escolar, pero tamén sobre ese anuncio de modificación dos catálogos que onte a bombo e platillo, como seguro que xa sabedes, xa se publicou nos medios de comunicación, vale? Vou vos contar cousas que a verdade que nunca vin nunha mesa sectorial ata hoxe. Empezo xa directamente, bueno, cos temas que se falaron, vale? O primeiro dos puntos, porque a propia Consellería, para que vexades o que hai aí, a propia Consellería pideunos se non nos importaba cambiar a orde dos puntos e analizar primeiro a Lei de Educación Digital, porque a persoa que iba a expoñer a Lei de Educación Digital se tiña que marchar da mesa, vale? Entón, nós aceptamos, vale? Pero o que tamén lle dixo neste caso a Cigansino, que está moi ben, que aceptamos este cambio, pero tamén falando de cambios, a Consellería, tendo en conta que se manda unha lei de educación digital que ten 70 e pico artigos, tendo en conta que esa lei se manda o xoves da semana pasada ás 7 da tarde, para unha mesa sectorial o martes hoxe ás 10 da mañá. Entón dixémoslle, nós aceptamos cambiar a orde dos puntos, pero vos tamén podíades aceptar, se vos pide que adiades a mesa sectorial para que poidamos preparar as cousas con un pouco máis de rigor e ben, pois tamén estaría ben que vos puideredes cambiar a mesa sectorial, ou polo menos que se dignaran a contestar, que nin contestaron, vale? Entón nada, e a administración o único que dixo foi pois que, bueno, que pedía disculpas por non ter contestado e pouco máis, vale? Entón aquí chegou o momento de que as organizacións sindicais fixesen as súas achegas. Entón, en primeiro lugar, a Cigansino, que é a organización que fala por número de representación en primeiro lugar, pois fixo as súas achegas, vale? E como eran bastante extensas, podelas consultar na página web da Cigansino, pois a Consellería pideu que se mandasen por correo electrónico, entón vanse mandar por correo electrónico. Eu non me vou parar aquí, lóxicamente, a dicirvos todo o que se pide por parte de cada sindicato con respecto á Lei de Educación Digital, pero sí que vos vou falar dunha das cousas das que eu falei nun vídeo de non sei se onte ou antonte, que é sobre que nesta Lei de Educación Digital é onde aparece que a competencia digital docente se vai poder non só pedir como baremo nas oposicións, o sea, non só vai puntuar como baremo nas oposicións e nos concursos, senón que esta Lei de Educación Digital tamén recolle que nas oposicións pode haber probas específicas sobre competencia digital docente para ver pois como se manexan os opositores. Vai haber concursos específicos nos que a competencia digital sexa requisito. É dicir, que haxa un nivel mínimo de competencia digital que che poidan pedir para concursar nun determinado concurso, vale? Despois da Cigansino interviu comisións que tamén fixo as súas achegas e que tamén as enviará por correo electrónico, por escrito á administración, AMPE fixo o mesmo, UGT fixo o mesmo, entón chega o momento da resposta da administración. Responderon de tal maneira, o sea, con moi pouca concreción, vale? Por un lado, e sempre pondo por diante a visión da Consellería e que a visión da Consellería é a correcta. E somos as organizacións sindicais as que estamos equivocados, vale? Entón a miña impresión foi que o que di a administración vai á misa. É dicir, é quen ten razón. Entón ti, por moitas achegas que fagas á Lei de Educación Digital, pois teñen a obriga de escoitar, pero sinceramente deu-me a sensación de que non van modificar absolutamente nada. Notei desprezo cara ás achegas das organizacións sindicais, de todas, e notei ganas de darnos leccións ata o punto de que tiven que escoitar que, claro, é que a Cigansino non sabe como é o procedemento para tramitar unha lei. O sea, a min resultoume moi curioso ver como esta persoa, a Cigansino, porque foi respondendo por sindicato, vale, individualmente. Entón, no momento de Cigansino criticase eso, bueno, non se critica, acúsanos de non coñecer como se elabora unha lei,
A intervención na que se refire a Comisións Obreiras empeza dándolle as grazas polas achegas, e a intervención que cando se dirixe a AMPE exactamente o mesmo, moitas grazas polas achegas en primeiro lugar, e despois digo, bueno, agora vai ir con o XT, vai dicir o mesmo. Pois non, cando chegou o GT non lle deu as grazas polas achegas. Tampouco os acusou de nada como acusou a Cigensino, pero bueno, iso que son cousas curiosas. É certo é tamén que esta persoa, ao final de todo da súa intervención, cando xa se estaba marchando, dixo, bueno, moitas grazas polas achegas de todos e todas. Pero bueno, a min pareceume feo, pareceume unha falta de respeto. Eu vou ali porque o profesorado me envía cousas, envía ya ao sindicato para que nós nos traslademos ali, entón imos con toda a boa vontade do mundo para negociar e pedir o que o profesorado nos está pedindo. Entón que me atope cunha administración que me trata con desprezo, pois jódeme. Por certo, non aclararon, como era de esperar, absolutamente nada con respecto ao que vos comentaba da competencia digital das oposicións e no que vai pasar con determinados concursos no que podan exixir un nivel mínimo de competencia digital. Non responderon absolutamente nada. Despois o segundo punto foi as licenzas por formación. Aquí a administración simplemente dixo que a orde era moi similar á do ano pasado, e o que fixeron todas as organizacións sindicais pois foi pedir que se incluísen de novo as licenzas por formación retribuídas, que ata hai pouco existían. Despois das licencias por formación veu un dos puntos importantes, que era a reducción a reducción non, aquí teño posto a resolución sobre horario, vale? Resolución sobre horario, vale? Entón, en principio, a administración comenta que consultaron todas as aportacións que lles fixemos, din, é que nos pasa a comentar os cambios, vale? Entón, nos cambios, simplemente, os cambios que xa sabedes, vale? Os que xa vos comentei nun vídeo que publiquei en YouTube, vale? Fálanos, pois, que incluíron os CPIs, que eso xa vos dixen eu no vídeo que analizo en YouTube, os cambios do segundo borrador. Fálanos que tamén que os CPIs están incluídos tanto agora como na asignación do horario de dirección como no tema das xefaturas de departamento. Bueno, son cambios mínimos, tamén nas propias coordinacións docentes. Despois fálanos de que no caso da coordinación da dinamización da lingua galega pasa de ter complementarias fixas a determinar pola dirección a ter dúas complementarias fixas e unha lectiva, outro cambio mínimo que non é nada do outro mundo. Despois se inclúen nas coordinacións certa reducción de complementarias fixas para persoal, por exemplo, colaborador con bibliotecas non Plan B, os colaboradores TIC, de seccións bilingües, etc. Algúns xa estaban metidos, outros métenos, algo que tampouco é unha modificación de moito calado, para que me entendades. Despois meten tamén o club de ciencia cunha hora lectiva e complementarias fixas, e pouco máis nos comenta porque poucos máis cambios había, vale? É dicir, fixeron 4 cambios que non lles costaban absolutamente nada, pero o sustancial, que eu xo digo nese vídeo, o sustancial, tipo a duración das gardas que non sexa hasta os 60 minutos para que se acumule a súa duración, a hora de titoría de atención a familias que non nos poidan asignar outras funcións, etc. Fan así unha serie de cousas moi importantes que son as que non tocan, vale? As reducións das xefaturas de departamento, bueno, todo o que xa sabedes e que analicei noutros vídeos, que tampouco me vou parar agora aquí máis neste tema, vale? Entón, despois disto, ven a intervención das organizacións sindicais outra vez, e aquí simplemente se limitaron a pedir, pois, o que xa se pedira nas outras mesas, porque, como vos digo, as modificacións son tan mínimas que a maioría das achegas que fixeron as organizacións sindicais, pois non se tiveron en conta, vale? Bueno, aquí hai unha das cousas que eu nunca vin e que me pareceu incrible, vale? Primeiro falou a Cigensino, vale, comentou máis ou menos o que vos acabo de dicir. En segundo lugar, falou Comisións Obreiras, e non falou ninguén máis, porque Comisións Obreiras dixo que falaba en nome de Comisións Obreiras, de AMPE, de UGT
e de CESIF que nin na mesa. Pareceme moi rarete, porque nunca o vin, porque me sorprendeu, porque sí que é certo que mandan correos conxuntos, pero coño, estás nunha mesa sectorial e fai a túa intervención en nome do profesorado que representas. Non sei. A administración volve a contestar, vale, porque como lóxicamente lle dixemos, pois mira, volvemos a facer as mesmas achegas. Volve a contestar e di que só lle van dar unha volta, ao tema das gardas, que están por ver aí, iso eliminan, se ao final poñen que se sumen 50 minutos en vez de ata 60. Dixeron tamén que lle ian dar unha volta ao tema da acumulación de horas de reducción cando acumulas varios cargos, que iso tamén lle ian dar unha volta. E despois tamén dixeron que podían estudar o de que no caso do coordinador de convivencia que ten 2 horas lectivas de reducción e complementarias fixas, pois que pasa a ter 2 complementarias fixas. Son cambios mínimos. Só un sindicato, a CIG Ensino, pideu que se elimine a excepcionalidade das 20 horas, tío, o sea, a excepcionalidade de superar as 18 horas. A Consellería xa deu a negociación por finalizada, simplemente dixo que iba a estudar o que eu vos acabo de transmitir, esas 3 cousas mínimas, e que publicarían, penso que xa mañá ou pasado, o que nos enviarían o documento final, e que ese documento final, pois quen queira asina e quen queira non asina. E con respecto horario docente, pois penso que nada máis, vale? Eu sinto moito polo profesorado que fixastes tropecentas achegas, que eu pedín que as fixerades nun vídeo, enchístolo de comentarios, en todas as redes sociais que publiquei ese vídeo hai tropecentos comentarios. Xa digo, eu sinto moito, pero que debería pedirvos disculpas é a administración e quen así nesta trangallada. Calendario escolar, pois aí todas as organizacións estábamos ou valoramos positivamente que se incorpora o 7 de xaneiro, era unha cousa que pedistes moito os docentes, e tamén é positivo que agora mesmo estaría o tema en 176 días lectivos, vale? O mínimo, por se non o sabedes, de días lectivos que ten que haber son 175. Pero xa digo, pedimos ás organizacións sindicais que se nos quitasen días lectivos porque en principio había 177, entón quitouse o 7 de xaneiro, quedan 176, e como vos dicía, o mínimo son 175, e hai unha posibilidade de que teñamos 175 días lectivos, porque se o San Xosé 19 de marzo é festivo, xa teríamos os 175 días, que é o mínimo e que é o que deberíamos ter. Outro punto tamén moi interesante, o tema da modificación dos catálogos tamén a verdade é que dá moito pa falar, vale? E dá pa falar porque primeiro, se lembrades onte a Consellería desta nova, eu quero destacar aquí varias cousas, vale? Porque aquí fálase de que Rueda resalta que o cadro docente se reforzará con 200 profesionais máis de pedagogía terapéutica que se incorporarán ás aulas da ESO. Disto non trouxeron nada á mesa sectorial. Así que a min se me dá a gana, eu digo que isto a día de hoxe é totalmente mentira. Porque hoxe na mesa sectorial, que era, digo eu, despois de anuncialo antes a bombo e platillo, hoxe a mesa sectorial era o momento, o día, a oportunidade para traer isto á mesa sectorial. E isto non veo á mesa sectorial. Despois digo vos o que veo. Isto non veo. Igual que aquí se di que se reforzará a estrutura dos servicios de orientación con 50 novos profesionais que contarán cun itinerario formativo específico en programa de acompañamento. Isto dos 50 novos orientadores non veo á mesa sectorial. O único que traixeron, vale, foi este documento, vale, de unha páxina e un cuarto. Non nos lo quixeron mandar antes da mesa sectorial, non nos lo pasaron na mesa sectorial hasta a 1:30 da tarde, cando xa estaba na recta final. Incluso non nos lo pasaron cando a secretaria da mesa sectorial se levantou para dárnoslo. Dixeron, non, espera, que primeiro quero explicar unha cousa. E o que nos explicaron foi este documento, vale? Entón, en teoría, xa digo, en teoría, ningunha das organizacións sindicais que estábamos ali, en teoría, coñecíamos este documento, porque na documentación que se envía para a mesa que enviaron os xoves, isto non viña, vale? Non viña. Entón, para resumir un pouco máis visualmente o que aquí se di, que hai nesta imaxe,
pois como se van modificar os catálogos, vale? A día de hoxe, para dotar de máis PTs nos centros de primaria, a día de hoxe, o que pon antes, vale? Entre 4 e 17 unidades dótase un PT. E se o centro ten máis de 18 ou máis unidades, dótanse 2 PTs. Aquí só se suma pos PTs as unidades que haxa de primaria, vale? As aulas que haxa de primaria. Isto era como estaba antes. Entón a Consellería, que é o cambio que vai facer? Vamos pasar a ter 2 tramos, digamos, estes 2 tramos pasamos a ter 3 tramos. É dicir, de 4 a 14 unidades de primaria, pois haberá un PT, a maiores, de 15 a 17 haberá 2, e máis de 18 ou 18 haberá 3, vale? Este é o cambio que vai haber. E no caso dos ALs, agora mesmo hai un tramo que é que se sumas, aquí sí que se suman, pos ALs súmanse as unidades de infantil e as de primaria. Entón, se hai entre 13 e 17, antes había un L, e agora, en vez de entre 13 e 17, entre 11 e 17, pois vai haber unha L. O primeiro problema que vai haber centros que queden exactamente igual, porque xa teñen o AL, por exemplo. Van quedar exactamente igual. Cando a Consellería me presente isto, o primeiro que se me van á cabeza é: ti estás presentándome algo para mellorar a atención á diversidade baseándote no número de unidades que haxa nun centro e non nas necesidades que haxa en cada centro. Isto enlazo con outra cousa. En outubro houve outra mesa sectorial na que a CIGA Ensino pedimos que se modificasen os catálogos. Vale, en outubro. A tempo para que esa modificación de catálogo entrase no CXT. Problema de facer agora isto? Pois que estes docentes non van ser fixos tamén como se nos vendeu antes na publicación da Consellería de Educación. Docentes fixos a partir do curso que ven. Non, iso non é certo. Estades enganando a xente dicindo que a partir do curso que ven esta xente vai ser fixa. Non, esta xente como moi cedo será fixa a partir do curso seguinte máis, unha vez que despois este ano axudicades as prazas no CADP e a partir do curso que ven vayan ao CXT. Unha vez que a Consellería nos presentou esta documentación, vale, veu a hora de intervir outra vez as organizacións sindicais, vale? Primeiro outra vez a CIGA Ensino por representación, entón, pois, criticamos máis ou menos o que acabo de explicar. Entón, a CIGA Ensino, nese momento, a administración, como nos presentaba o documento, nos preguntamos, pero mira, que temos que dicir a isto xa agora que sí ou que non? Entón dixamos, non, mira, a CIGA Ensino, por respeto ao profesorado que representamos, non imos dicir absolutamente nada agora porque queremos analizar o documento, queremos analizar como era o catálogo ata agora, queremos facer os nosos estudos que teñamos que facer para ver se isto é unha medida que vai ser positiva ou non. É dicir, pedimos que se nos deixase estudar o documento un tempo, vale? E xa digo, non nos parecía, as persoas que fomos en representación de CIGAS que estábamos ali, non nos parecía lógico avaliar un documento en 2 minutos por iso, por respecto ao profesorado, non? Entón solicitamos outra mesa sectorial para avaliar a proposta que se nos estaba facendo, vale? Entón aquí chega o momento película total. Resulta que comisións AMPE e UGT piden un receso para chamar a CESIF, un sindicato que non ten representación na mesa sectorial, pero sí que é certo que o acordo de catálogos anterior, o preacordo de catálogos anterior, sí que o asinara. Vale? Entón xa digo, os 3 sindicatos pararon a mesa sectorial, pediron un receso para falar co sindicato CESIF, que non está na mesa, e parouse a mesa, vale? 10 minutos, vale? Entón, pasados eses 10 minutos, resulta que entran dicindo que xa falaran con CESIF, entón que ian facer unha contraproposta, é dicir, en 10 minutos falaron con CESIF, puxéronse de acordo e xa traían a contraproposta, a proposta da Consellería. 10 minutos foi o receso que se lles deu e 10 minutos foi o que tardaron en chegar con esta proposta. Entón, que alguén se atreva a dicirme que eu non podo pensar que isto xa viña organizado e falado de antes coa Consellería. Sabes, que nos pedimos
que se nos convoca a outra mesa sectorial, que temos unha reunión este xoves todos os liberados de primaria para analizar todo isto. Bueno, o que queredes que vos diga? Isto é unha estrategia de todos estes, pois, para deixar fora de todo isto o sindicato maioritario. Despois, con respecto a convocar outra mesa sectorial, a administración dinos directamente que non. Entón, que só analizarán a proposta que se lle envíe a CIG Ensino, porque os outros xa fixaron a proposta. Varios da mesa sectorial esta semana publicaránse no DOG os tribunais. Entón, cando se publican no DOG os tribunais, comeza o prazo para constituir os tribunais. E con respecto ás prazas de convenio, que me preguntabades antes, dubidan, non vai haber, vale, prazas de convenio. As asesorías de formación, que tamén preguntábades, dixeron que o estaban estudando, pero pola forma de dicilo eu entendo que o máis probable é que non se convoquen hasta o vindeiro curso, é que prorroguen as persoas que están agora. Bueno, deixo, porque xa se me está indo a olla.